Escuela Politécnica Superior, pues supuso que los estudios de ingeniería vinculados al ámbito do medio rural pues se implantaran en Galicia. En principio se empezó por el ámbito agrícola, pero posteriormente pues se fue ampliando su espectro a todo medio rural, tanto en un sector puramente agrícola, gandeiro, como forestal. Yo creo que permitió formar técnicos y profesionales que actuaron sobre el campo, sobre el medio rural, principalmente galego, que es donde se colocaron, y que fueron unos agentes muy activos en la transformación y en la modernización de todo este sector, nombradamente a partir de los ingresos en la Unión Europea hasta llegar a los tiempos actuales. Creo que siempre fuimos un centro que formou profesionais que tiñan claro que iban a ter unha inserción laboral donde iban a xogar un papel activo na transformación do medio onde iban a desenvolver ese traballo, que fora na administración ou en distintos ámbitos da empresa privada. Tuvimos un papel e estamos a ter un papel moi relevante, porque de aquí saíron moitos dos que hoxendía pues, forman parte dos órganos de decisión, tanto de administracións autonómicas, locais, a nivel estatal tamén, como en empresas que teñen unha gran relevancia na actuación sobre o mundo rural galego, co cal o noso papel en canto a formadores desos técnicos superiores ten unha incidencia notable despois sobre as decisións que van a tomar estas persoas. A época que me tocou a min, ou que me coincidiu ser director do centro, foi unha época de cambios. Foi xusto cando en España se adopta o Espacio Europeo de Educación Superior. Entonces, básicamente, durante os case 8 anos que estuve de director, o traballo principal foi adaptar os planos de estudo das titulacións do sistema anterior ao sistema do Espacio Europeo de Educación Superior. Tivemos que adaptar pues, todos os antiguas enxeñerías técnicas, montando 4 novos graos, e as enxeñerías superiores, cada que la teníamos 2, transformándoas a máster, ¿no? Ese foi digamos, o principal traballo no que estuvimos inmersos, dado que bueno, o proceso de implantación é un proceso que leva o seu tempo, son os grados son de 4 anos e van implantándose ano a ano, e a retirada das anteriores titulacións tamén era unha retirada gradual, xunto co sistema tamén que cambiou do que era considerar o crédito anterior ao crédito ECTS, onde o centro pasaba a ser o estudante, onde a docencia había que facela de outra maneira, máis participativa, máis interactiva. Ese quizás foi o tema máis importante durante os 8 anos que estuve aí de director do centro. Ese proceso de adaptación tamén serviu para mellorar en canto a planes de estudio, permitiu introducir algunha modificación respecto ao que viñamos facendo, aínda que somos un centro que imparte titulacións que habilitan para profesións reguladas e, polo tanto, temos moi marcado a redacción desos planes de estudios en función das órdenes ministeriales, ¿no? Que establecen que contidos principales deben ter. Pero bueno, dentro de eso, pues, se aproveitou para introducir novos contidos, actualizar materias, novas habilidades ou competencias que non se viñan cubrindo cos plans anteriores, e un pouco o resultado e consecuencia de que creo que se tomaron decisións acertadas a ese nivel. A Escola Politécnica Superior, eu penso que xunto coa Facultade de Veterinaria, é dos centros que sempre definiron esta especialización do campus Terra, do que era antes o campus de Lugo, no ámbito agroforestal. Entón, cando xurde a idea de comenzar co plan estratégico do campus Terra, eu penso que o centro sempre tuvo claro que era un proxecto que se adaptaba moi facilmente a súa liña habitual de traballo, dado que o medio rural, a través das nosas titulacións no ámbito agrícola, no ámbito forestal, na produción gandeira, no medio rural en xeral, pois xa estaban aí, xa tiñamos toda unha tradición, toda unha experiencia neste ámbito, e polo tanto eu penso que o Campus Terra é unha idea benvida porque ven a reforzar a visibilización de todo este traballo que se viña facendo desde hai 50 anos.